pois o meu primeiro contacto coa cultura galega e máis coa escrita está determinado polas circunstancias do tempo e do lugar onde nacín. Eu nacín en 1965 en Moraña e na casa onde nacín non había libros, así que a miña interés lector xa desde o principio tiña certo gusto por ler, pero realmente non o podía satisfacer nos primeiros anos, ata que aos 12 anos fui interno a un colexio de curas en Marín, e ali, estou falando do ano 77, unha das asignaturas que se daba era lingua galega. Isto naquela época pois era absolutamente infrecuente, de feito non coñezo outros casos de colexios onde se dera isto. Había uns curas que estaban tamén bastante comprometidos coa cultura galega, cos autores clásicos. Nos lían autores como a Rosalía, Castelao, Celso Emilio ou Risco, por exemplo. Ali foi onde empecé a ler realmente tanto literatura, libros en galego como en castelán. A miña afección por escribir tamén naceu entón prácticamente. Empecé escribindo pois con 12 ou 13 anos, cada vez foi unha afección que cada vez se foi desenvolvendo máis. Entendo a vocación de escribir como un complemento da vocación de lector. Creo que os escritores de alguma maneira somos vos lectores que necesitamos proxectar tamén a nosa afección á parte activa, a parte escrita. E aí empecé a escribir aos 13, 14 anos. Logo daquela non podía escribir con moita regularidade, e a partir dos 25 anos foi cando xa me dediquei dun modo máis consciente e máis constante a escribir.